Varios milleiros de persoas participaron esta mediodía nas manifestacións convocadas nas cidades galegas coincidindo coa xornada de folga en Nova Galicia Banco. Empregados e empregadas da entidade, acompañados das súas familias e doutros traballadores do sector, rexeitaron deste xeito os plans do goberno español e das direccións para reestruturar o sector, aplicando a normativa laboral aprobada polo PP. Non nos deixaron outra alternativa, ¿no? Así como no resto de entidades nacionalizadas houve negociación, unha negociación ademais en serio por parte da dirección das entidades, no caso concreto de Nova Galicia Banco, este mesmo luns lle propusemos manter reunións ao longo desta semana, unha reunións que a empresa dixo que non quería, desbotou totalmente a plataforma presentada polo conxunto dos sindicatos e, polo tanto, estamos onde quiso estar a dirección de Nova Galicia Banco. Agora xa non vale botarle culpas a Bruselas, non vale decir que aquí hai que despedir porque impongan a Comisión Europea, porque vemos que en outras empresas se chega a acordo e aquí non, e, polo tanto, hai unha clara responsabilidade por parte da dirección de Nova Galicia Banco. O paro tivo un seguimento masivo no noso país, sendo secundado polo 90% do persoal. O secretario nacional da Federación de Banca da CIGA, Clodomiro Montero, que foi o encargado de ler o manifesto ao remate da manifestación de Vigo, cualificou a xornada de histórica e salientou a importancia dunha movilización que marca o paso da resignación á resistencia. Non somos os cadros de persoal os que debemos sufrir as consecuencias dunha nefasta xestión por parte da dirección, nin as consecuencias dunhas políticas económicas basadas en continuos recortes que agravan a recesión e, polo tanto, dificultan a situación da nosa empresa. Que fronte a este plan de despedimentos, sobre todo queremos acordos de emprego que garantan a protección e non a destrucción do que como traballadoras e traballadoras temos os nosos postos de traballo. Adiante ca folga do día 6 de febrero, adiante con esta batalla, non nos van a vencer. Pasamos da resignación á resistencia. Esta batalla ímola gañar e teremos un acordo que garanta os postos de traballo. Adiante!